Buenas tardes a todas y a todos. Nos encontramos en la sala de Paideia, de la Fundación, que le agradecemos su cesión y su amabilidad. Y tenemos hoy la tercera charla de Pensando en Educación, la última que vamos a realizar este año. Y tenemos aquí a Isabel Blanco Picallo, que está en el centro, que es actriz y productora, y también Mariana Carballal, que es directora de cine, teatro y de muchas más cosas, que seguramente Lara Vivero, que es locutora de Onda Cero, que nos hace la vida mucho más fácil todas las mañanas, pues va a conducir este debate. Muchas gracias por su asistencia y nada más, tienes la palabra. Muchas gracias. Gracias, Charo. Benvidos e benvenidas, benvidos e benvidas a este terceiro foro, como decía Chero Celemín, o Concello de Educación, nestas xornadas que organiza o Concello. Falaremos de educación, de igualdade, porque o certo é que, seguro que todos e todas sabemos, non? Que educamos na casa, educamos na escola, pero o audiovisual tamén educa e vaya, se educa. Porque ten esa gran potencia de meterse na casa, non? E de proxectarnos e que nos podamos ver como somos, ou como din que somos, que iso tamén é outra cousa. Eso es. Como din que somos. Entón, isto é moi potente para todos, pero sobre todo para os nenos e para as nenas, e para os rapaces e rapazas que son os que están aí absorbendo máis que a nós, que xa estamos un pouco máis de volta. Vendo estas dúas mulleres, non, que teño aquí ao meu lado, véñeme a cabeza dous títulos, que son Mareas Vivas, el libro de familia, entre outras moitas cousas que fixeron e fan estas mulleres, pero tamén Matria, Despois xa veremos por qué. Isabel Blanco, que ademais de todo o que dixo o concelleiro Celemín, é actriz, é presentadora, directora, traductora, un montón de cousas, así como somos as mulleres, perdón, os homes, non, que nin se enfade nin nada, pero facemos moitísimas cousas, e así de serie. Bueno, pois ademais de todo eso, naceu en Suiza, filla de emigración, moi vencellada a ese sitio tan maravilloso que é Laxe. Falábamos das mulleres galegas, Isabel, e falábamos tamén de Matria, porque en Mareas Vivas tamén empezamos a ver esas mulleres, empezamos as nosas mulleres de rural, as nais, as aboas, empezaron a verse ali tamén. Totalmente. É tan bonito que saques ese tema, porque creo que se agora mesmo nestes momentos estamos nun momento máxico con respecto a moitos temas, probablemente esteamos nun momento de máis sonoridade, por máis que as estatísticas ás veces se inclinen cara a outros lados. Estamos nun momento para moitísimas cousas, estamos nun momento moi controvertido, de grandísimos cambios a todos os niveis, pero tamén estamos nun momento máxico para reivindicar as mulleres das que procedemos, non? As matrioscas das que vimos. Estamos nun momento máxico, digo, porque as que descendemos delas é que tivemos a oportunidade, bueno, pois de ir camiñando na vida e ter pois un canal polo que transmitir as nosas ideas, e as ideas convértense, a palabra convértese en texto, en pensamentos que se van difundindo polo imaginario colectivo. Entón, polo menos no que a nós respecta, nós aportaremos o noso grau de area para reivindicar, e sempre digo medio de broma, pero sen frivolizar ningún ápice, que non lle faremos suficientes rotondas, por decir, non lle faremos suficientes homenaxes ás nais das que procedemos. E precisamente é un denominador común de Mariana Maiseu, salvando as distancias profesionais, porque ela é un referente, un estandarte do ensino, da interpretación, de unha loitadora incansable en moitos ámbitos, pero realmente é unha muller que está facendo moito camiño das que abren a boca, porque nós vimos destas mulleres que acabas ti de dicir, que vimos dunhas mulleres rurais moi fortes, pero máis ben foron campeoas do silenzo, de ter aguantado estoicamente cousas que non tiñan nin por onde pillarse, entón estamos tan orgullosas delas e reinanos dentro de nós, pero a quen lle debemos hoxe ser as que somos ou ter andado camiño? As que calaron, as que adoramos, porque nos trouxeron hasta aquí e trataron de manter a mornura para que nós
porque da mornura, os pitiños pequenos, e aí sai a vida, non? E de aí sai a vida, vale, pois elas termaron de nós, para que houvese mornura e nos medrásemos e nos formásemos. Esas mulleres que calaron, temos moito que agradecer, pero tamén as que falaron, as que se pronunciaron, as que quedaron polo camiño, por ter dito que tiñemos dereito, como os demais. Entón, eu estou moi orgullosa de estar hoxe arrodeada de Mariana Carballal e máis de ti, porque creo que nós, na nosa parte, cumprimos con todo o que estea na nosa man para facer visible que aquí non pode haber diferenzas. Pero Mariana, ademais, é activa, incansable, o sea, está todo o día a elo, loitando. Entón, ensinando, porque xa falaremos, porque a educación, falamos da educación nos coles, nos institutos, que é moi importante, e tamén na formación, Mariana, dos que saen, bueno, Mariana que xa é tamén, que todo o que comentaba Isabel, multipremiada ademais, e ademais membro da Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais, de Clásicas e Modernas, de CREA, bueno, membro de todo o que se pode ser membro, que teña que ver con este mundo. Antes nos contabas, ¿no?, que formando na universidade, nas escolas de audiovisual, tamén se fai aí pedagogía da igualdade, ¿no? E de abrirlle os ollos ás estudiantes para que, bueno, para que empecen a entrar neste mundo, porque pode parecer que a cousa está moi avanzada na igualdade no audiovisual, pero igual non tanto. Non tanto. Adiante. Bueno, pues moi boas tardes a todas e a todos. E respondo, a ver, a igualdade debería é transversal, ¿no? E debería estar en todos os estudos desde os inicios ata rematar a universidade. Como pretendémolo, ¿no? Pero a nivel educativo empeza a haber algúns centros, materias que están especializadas nese terreo e en outras moitas non, igual que o audiovisual. Dicir, eu sempre me refiro á ensinanza pública porque é a que pertenzo, e a ensinanza pública en moitos ámbitos está escasa de recursos, non? O sea, que dicir que pode haber aulas masificadas, o profesorado pode non estar todo especializado que se necesita para determinadas materias, etc. Pero é certo e verdade tamén que facemos un esforzo grande as persoas que estamos implicadas, e creo que a maioría do profesorado que eu coñezo, co que comparto a vida a diario, que é na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia e en dirección en Pontevedra, en comunicación audiovisual, é un profesorado implicado para compartir certos valores de igualdade que son imprescindibles na sociedade na que vivimos, que parece xa que non sería preciso estar falando disto, non? Pero é certo que as persoas que pertencemos á arte dramática e á dirección temos que ser conscientes da responsabilidade que temos ao construir universos simbólicos que van ser transmitidos a outras persoas, e esas outras persoas de alguna forma van imitar comportamentos de eso que están vendo nos espacios televisivos, cinematográficos, agora en internet, ¿no? E entón, as persoas que estamos formando temos unha dupla responsabilidade, porque temos que transmitir con coherencia desde as nosas propias vidas certos camiños de loita e de igualdade e de defensa, de ruptura de estereotipos, por exemplo, non? Para que o noso alumnado poida traballar en igualdade, en liberdade e ademais comprenda que deles depende, como de todos nós, que esta sociedade mellore, non? E sexa diversa, sexa plural, sexa democrática. Isto é un discurso que repetimos constantemente, pero por máis que o repetimos, e os que somos profes seguramente sabemos, non chega de todo, non? O sea, é como non sei, hai que insistir. Eu esta mañá, que estaba noutra reunión, a de Empresarias Galicia, empecé dicindo que é necesario legitimar o poder cultural, o sea, que as mulleres temos que legitimalo e correspóndenos porque tamén nos pertence, porque somos a mitad da poboación, e temos que ser donas dun relato. O relato é moi importante, porque o relato construínos, os relatos construínos, e construíronos dunha forma, as mulleres construíronos sumisas, dormidas,
esperando que chegara alguén que nos salvaba, ese relato, se xa falo da mitoloxía tamén, foi nos construindo e trouxonos a este lugar. É o momento de cambiar o relato, de cambiar o conto, non? E empezar a contar a historia de outra forma, e onde se comeza? No ensino. O ensino é un lugar moi importante, non? As nosas aulas. Tanto máis importante ou igual de importante que son os fogares. Porque se nas casas non compartimos ideales non ideales, realidades de igualdade. Nas casas, os nosos nenos e as nosas nenas non ven en nós referentes desa loita, de pouco sirve dicir se non ven obras, non? Entón, eu creo que ten que ir a par o que se fai na sociedade e o que se fai na escola. E grazas, Isa, por as túas palabras, que Isa e eu somos amigas. Querémonos moito, respectámonos moitísimo, e entón eu tamén estou moi contenta de compartir hoxe esta tarde contigo. Sí que parece que estamos así como comentando sempre o mesmo e lembrando, e parece que xa non fose necesario lembrar que, bueno, que todos debemos ter as mesmas oportunidades, pero que os datos están aí. Entón, como os datos están aí, hai realidades que, porque de feito, como sí que estamos nun período no que as mulleres estamos máis no audiovisual, estamos máis presentes, hai estas historias, esta matria, non están as directoras, pero o certo é que poden parecer que son moitas, pero que non son tantas, porque xa, os datos que teño, seguro que vos tedes datos máis actualizados que a min, datos do CIMA, o 7% dos directivos de películas, directores de películas son mulleres, 7%. Entón, eso non é nada. E hoxe lía eu a unha actriz, que non me lembro agora quen era, que decía, unha actriz falando así como un coloquio, con directoras e tal, e decía que as mulleres temos que escribir películas, temos que dirixir, temos que facer guións, porque as mulleres coñecemos ben os homes, é dicir, lemos pelis que dirixen e escriben homes, lemos libros de homes e que teñen homes como protagonistas, pero que eles non nos coñecen tanto, porque sí que tende, porque leen máis obras escritas por homes, películas dirixidas e contadas desde esa perspectiva que non é ni mellor ni peor, pero que é outra, entón que hai que escribir, hai que estar, porque así contaremos tamén como somos nós. Sí, pero sabes que pasa? Eu gustaríame romper unha lanza a favor do momento que estamos vivindo, que certas cousas están cambiando. Entón, desde os inicios da historia da humanidade, todo foron ideais e todo foi construído, moitas cousas foron construídas a base de ideais e de un colaboracionismo, non? A xente axúdase en comunidade, e as comunidades van medrando e van mellorando, e hoxe temos ideas globais sobre moitos temas, porque as puxemos en común. Entón, eu creo que estamos nun momento especialmente pretendido por parte de todas nós, o sea, polo menos da máis grande parte de nós, dun especial sororidade, pero non só sentíndoa, senón que querendo exercela, que ás veces, ao mellor, non todo o mundo ten as ferramentas para poder facelo. E creo que estamos nun momento único, porque todo está mudando, entón, as que estamos con xente perto, que nos indica que, por exemplo, facer unha discriminación positiva para que haxa paridades, ás veces a xente parecenlle cousas banais, porque non coñecen en profundidade os porqués de algunhas políticas absolutamente necesarias para que a muller poida sentirse máis ou menos reforzada. A muller tense que empoderar coa axuda de todas nós, e de todos nós, porque isto non é unha cousa só de mulleres versus homes, non só, por favor, perdón, corrixo, non é unha cousa de mulleres versus homes, non, é un querer existir en igualdade, pero sen filtros negativos que o pode ter tanto un home como unha muller. Pero agora estamos centrados en loitar contra o machismo, que parece é que a meirande parte de nós, e isto é o que desespera seguramente moitas veces a Mariana, é que é tan evidente que non entendemos por que a xente está tan anticuada nos pensamentos, porque é grave cando pensa un rapaz ou unha rapaz de 18. Unha persoa maior, tivo diferentes momentos, pasamos todo tipo de situacións sociopolíticas e tal, do país, e tal, económicas incluso, e ao mellor, non se podía avanzar, pero, estamos indo para atrás
Non sabemos se por influencias ou por que tipo de cultura que no mellor nos invade. Eu teño a sensación de que vou para atrás todo o tempo, non? Porque tense conseguido moito. E agora, de alguma maneira, está sendo un pouco cara atrás. Pero non me gustaba... Tú dixares que querías ser positiva. Sí. Porque non quero ver un negativo. Ser positiva, bueno. Pois fíxate ti, que eu, que non son tan positiva como a ti, creo que melloramos. A ver, Vale. Vamos contextualizar. Non hai tanto tempo, pero non tanto tempo é que hai 10 anos a realidade da sociedade en cuanto a consciencia dunha situación feminista e de loita pelo feminismo era moitísimo menor que agora. Entón, que agora percibamos que, por exemplo, na xente nova hai algúns momentos de involución e rebrotes machistas nos rapaces de 17, 18... Non é máis que estamos preparados e alerta para entender que eso está sucedendo. Antes estaba naturalizado e normalizado. Facíanlo todos os rapaces e rapaces, o sea, e non nos chamaba a atención. Mirad, eso é como a detención do cancro precoz, e aquí hai un doctor, non? Eu neste momento estou enferma de cancro, sí? E gústame dicirlo porque hai que saber que estamos aquí, estamos vivas, e temos enfermidades, e temos vida, e loitamos. E entón, por que eu estou aquí con esta enerxía, con este bo aspecto e curándome? Pois porque me detectaron a tempo. Esta é unha realidade que non pasaba antes. A detección do cancro non existía no sistema sanitario español, non? E entón, a lectura podría ser que hai moitísimo cancro. E que, unha de cada 4 mulleres ten cancro. Non, unha de 4 mulleres detéctaselle. E antes, ao millor, seguramente tamén había e non se detectaba. E eu quero trasladar iso ao que pasa coa nosa mocidade. É dicir, hai casos terribles de involución, de reaccións machistas, de posesión, de control dos chicos sobre as chicas, bueno, pero que o detectamos e antes estaba naturalizado. Antes que un chico que un mozo controlara a moza era casi normal, non? Con quen vas? Onde vas ir esta tarde? E agora as rapazas, a maioría son capaces de dicir, oye, a mí non te metas conmigo, eu visto como quero, non sei que, non? Entón, bueno, quero pensar que todo o traballo que se fai camiña hacia un lugar positivo, non? E que esta sociedade vai ser mellor, máis igualitaria, máis xusta, porque as persoas que veñen detrás, como aquela nena que está ali sentada escoitando este discurso, esa nena que ten a oportunidade de estar hoxe aquí, está mandando calar a nai. Esa nena será unha nena absolutamente diferente ao que puide ser eu que nunca tiven a oportunidade de estar nun foro como este, verdade? E ela na súa escola seguro que escoita que hai que traballar en igualdade, ten coñecementos, está informada. Bueno, digo isto porque aínda que eu son consciente de que nos falta moitísimo e estamos todo o día traballando e prodúcense desigualdades permanentemente, aínda que son consciente deste, quero creer que avanzamos, e que deixar os postos de poder, dice Marilar Aleixandre, esta escritora galega, mover os marcos. Nós todos galegas e galegos sabemos o que é mover un marco. Maravilla. Mover un marco é muerte segura, quero dicir, cando ti moves o marco dunha leira, eso é ai. Polo tanto, mover os marcos destos espazos de poder que lles pertencían, porque decidiron eles, sinto, queridos compañeiros homes, porque a historia, porque se construíu, porque a construíron eles, construíronnos como subalternas, como secundarias, como otredades, construíron así. Pois claro, mover ese marco e que entendan que ese espazo tamén é noso e que ten que estar ao 50%, pois supón un esforzo grande por parte de eles tamén. Que iso é o que nos preguntamos as mulleres que estamos todo o día traballando. Por que non se moven os marcos? Por que non se moven as estadísticas? Como é posible que con todas as axudas, con todas as accións positivas, desde 2015 a hoxe non se movan as estadísticas de mulleres directoras, por exemplo? Educar. O que decías antes, antes de que creo que non estabades aínda aquí, que por certo, o inciso, se alguén quere decir algo, isto é unha charla, e podedes levantar a man e falar con
respeto, un sorriso moito mellor que mellor, pero bueno, deixo para vos. Falábamos antes das alumnas e dos alumnos en audiovisual, e co veño xornalismo, que tamén somos todas mulleres, bueno, todas, case todas mulleres, nos saímos dali superformadas, tal e cual, e despois van e che presentan aos outros compañeros, non? E din, este é Pepito, o xornalista de Pontevedra, esta é a Lara, a chica da Coruña. Claro, estas cousas, estes matices, non? Sí. Tal cual. Dito o cual, as mulleres, as estudiantes, non? Cando preguntas ti, contabas antes, Mariana, que queres facer, non? Cando saídes da facultade. Poucas delas din, quero ser directora. Por qué? Eu creo que era un terreo tan masculinizado, ¿no? que en principio parecíalles imposible acceder porque supón ter detrás un apoio económico moi importante, sobre todo directora no ámbito audiovisual, que é toda unha industria, e ser directora é estar na punta da pirámide de toda unha organización que ten poder, que manexa moitos cartos, que emprega moita xente. Entón, creo que, como estaba tan masculinizada, a maioría das mulleres non pensábamos que podíamos ser directoras. O sea, necesitamos referentes, non? Necesitamos saber que hai mulleres que son directoras, que hai mulleres que son ministras, que hai mulleres que son presidentas de goberno, alcaldesas, médicas, astronautas, que pode ser, non? E cada vez pode ser máis, pero é verdade que ese ámbito está tan masculinizado aínda, porque agora mesmo non é un 7% de directoras de longas. As estatísticas de CIMA neste momento están nun 21% de mulleres directoras, que parece que a que todo vos soa, parece que agora hai moitas mulleres directoras. Cuántas mulleres directoras? Pero se está todo cheo de mulleres directoras, perdón, 21%. Se nós somos un 21%, o resto xa sabedes que son. Neste momento. De máxima, pois, eu vou poñer un exemplo, nos Goya. A ver, todo o que eu digo, non o digo nunca en contra dos meus compañeiros homes directores, é dicir, eles seguramente están aí porque o loitan, porque teñen talento para estar, etc. ¿no? Entón, como facemos para que eses espazos poidan ser repartidos? Porque nós tamén temos talento, e nós tamén traballamos, e nós tamén loitamos. A mí non nos regalan. Ninguén me regalou nunca nada na vida. Pidíronme chegar, eso sí, bastante máis, non? Bueno, entón, que facemos para que eso cambie sin que se sentan que estamos agredindo ou roubando, non sei como explicarlo, non? Explicarlo de unha forma coherente. Porque o que estaba dicindo dos Goya, vos vedes que hai 4 nominacións a mellor directora ou director, e hai 3 mulleres directoras e un home director se lo lleva él. Que era o millor? Bueno, para mí non. Que quero dicir? Con todo respeto á película, que tamén a podería analizar, pero non é o momento. Quero dicir, pues para mí non. Non. E además, dentro deses 4 persoas que había, unha delas está premiada na Berlinade. O sea, vamos a ver. Pero, claro, hai detrás unha Academia Española de Cinema que, madre mía, la caspa. E vale, o sea, pero claro, e con unha maioría enorme de homes. Unha porcentaxe moi alta de homes. Por eso loitamos pola paridade nos xurados, pola paridade nos festivais, porque mirade, que dirixan, por exemplo, homes, todos os festivais importantes están dirixidos por homes, non Isa? Sí, mayormente. E facemos un repasito así, Semincia, eles deciden que películas van aos festivais. E evidentemente as temáticas de mujeres les parecen peores. É que nós non facemos películas de mulleres, nós facemos películas. É que eles fan películas de homes, verdade? Eles sí, de cousas que se matan, que rompen, que asesinan, eso sí, debe ser de homes. Nós facemos películas universais. Isto é unha ironía, entendedes? Que para eles as súas películas son universais e as nosas son de mulleres. A min pásame xusto o contrario, para min as deles son de homes e as nosas son universais. Pero que eso pasa cos libros tamén. O tema das temáticas, moitos, as mulleres tendemos, non porque sexamos máis guais, sino porque, tendemos a ler
tanto eu, sin ir máis longe, non? Se penso no que teño na mesita de noche, pois penso en títulos que están escritos por mulleres, por Leticia Costas, e outro por Víctor del Árbol, e outro por... Pero sí que é certo que hai libros que se eu miro a mesita da parte contratante, igual o de Leticia Costa non está, e non é porque o tema sexa... porque, vamos, nese libro hai homes, hai mulleres, hai nenos e hai nenas. Claro, Pero sí que é curioso. Agora aínda estamos nese, xa digo, decía ao principio, non, que estamos nun momento moi controvertido, pero moi favorable, porque hai moita xente que está pensando a favor, e moita xente que se documenta, e moita xente que se asocia, e iso, facer forza é xuntándose, falando moito, porque estamos aínda moi contaminadas, moitísimo. Temos que facer análise de conciencia todos os días diante do espello. Somos libres, claro que sí, pero deberíamos serlo máis, non? Deberíamos ser máis e non... Onte vi unha película terrible que precisamente falaba dunha canle de televisión e de que maneira estaba condicionado o éxito ou a permanencia na canle das presentadoras en función de cousas que me parecen tan antediluvianas, ou sea, parecenme tan nas antípodas, pasaba en Estados Unidos e era unha película que se chamaba Escándalo, en fin, estaba Nicole Kidman, estaban tamén Charlize Theron, e, en fin, tamén estaba Trump, non? Entón, ese mundo que, claro, a moitos parecenos que quedou esquecido, pero que aínda se palpa a día de hoxe, non? E despois sí que tamén está pasando moito que hai como un rexeitamento cara precisamente iso, o sea, cando se fala de feminismo, parece que xera un rexeitamento en moita xente, e non falo só de homes, mulleres tamén, non? Sí. Entón, deberíamos tamén analizar un pouco os porqués de todo isto, non? Porque, francamente, claro, é que eu, por exemplo, criei-me en Suiza, na miña clase éramos rapaces de todo tipo de procedencias, confesións, procedencias xeográficas e religiosas, e ali éramos todos iguais, entón eu non fun criada na diferenza, e meu pai, que viña dunha aldea que non tiña estudos, pero que se criara entre 6 mulleres, non? Chegou a Suiza, aceptou toda aquela escola que lle foi dada, aquela educación que se lle ofreceu. Meu pai non educou na diferenza de nada. Feu con 7 anos, tiña con 7, con menos, viñan nenos refuxiados de Vietnam a un hospital vello que non se utilizaba e que estaba ali en fronte a nosa casa. Encheu unha casa de nenos, de rapaces de 14-15 anos en un brazo e unha perna. El vestiu a todo o mundo, e cando cheguei da escola, de repente vin ali a todo o mundo. Meu pai era dunha aldea, era home, pero non era machista. Aceptou de bo grado aquela cultura toda que se lle foi brindando. E claro, cando eu cheguei con 15-16 anos a Galicia, hostia, foi un impacto moi grande, porque eu vin que había demasiado machismo, foi moi chocante. A parte de moitas diferentes que atopaba con respecto a Suiza, vin que non era tan libre. Todo se cuestionaba. Como vestía, como me comportaba, todo estaba cuestionado. Incluso, polo feito de vestir dunha forma determinada, cuestionaba se estudaba ou non. Se non, eso non pode ser. O sea, tiña un tío que decía que paseaba libros. Ya, pero despois demostrouse que nos paseaba tanto, pero, sabes, o sea, estas cousas hai que ter moito cuidado con elas, porque a mí unha profesora de segundo de UP díxome que algún estaban mellor na pasarela, non? E era o primeiro día de clase. Eso é un comentario moi desafortunado por parte dunha profe que te pode condicionar para sempre o teu... Vaya, e ainda por riba teño aquí o meu profe de instituto que ainda por riba coñece. Pero, bueno, é que había mestres de todo tipo, aí nos moi bons como el, e, bueno, tocoume, desafortunadamente, lamentablemente era unha muller, pero podía perfectamente ser un home. Era, si a día de hoxe nos centros educativos aínda hai profesores e profesoras estupendos e maravillosos, moitísimos directores, grandes directores, como foi o concelleiro Celemín, pero sí que é certo que aínda nos colexios se percibe, digo, por a experiencia propia de nenos que coñezo, no? Que che contan, non? É que
Menganito lle dixo, o sea, o profesor dixolle a Sultanito que pode pegar os nenos, pero non as nenas. Ese tipo de cousas que aparte que nos fan... porque unha nai dicíame, bueno, pero que prefires iso ou prefires o machismo? Digo, pero que eso é machismo. O sea, eso é violencia, primeiro, e eso é machismo, porque eso é horrible. O sea, por todos os lados, onde mires, esas cousas aínda están aí. Hainas que ensinar. Mariana ten un proxecto que se chama Orballo, que a mí pareceu moi fascinante cando o vin por primeira vez, porque, claro, moita xente non é responsable, porque hoxe temos tanta información ao noso alcance, que tanta información que temos que ao final non sabemos exactamente cales son as lecturas que deberían de ser de proveito, porque temos demasiada, e os adolescentes tamén, bueno, a todo mundo lle pasa, non? As collas serían ben interesantes se foron as aceitadas e iríanos mellor, non? A todos. Mariana ten un proxecto que se chama Orballo, onde se lle ensina a xente, é dicir, nos institutos, fixo para institutos, fixemos aí unhas cuantas edicións, estáse continuando, porque é facer a xente consciente, alumnos e alumnas, sobre que é violencia, que non é violencia, que é machismo, que non o é, con escenas de películas, de todos os tempos, é simplemente normalizando. Isto é así, isto sería, como sería a escena, e reproducen ali con uns alumnos, para que vexan como se, co alumnado, como sería sen violencia, entón marchan para a súa casa coa cabeza, bueno, pois doutra maneira, porque empezan a ser conscientes. Hai que despertar a conciencia da xente, porque ao mellor con respecto a determinados temas pois hai como unha especie de aversión, pero en canto profundizas un pouco, claro, aprendes, e iso é maravilla. Educar, o sea, obviamente... Gracias, sí, xa por falar de Orballo, pero, bueno, é que, claro, a linguaxe audiovisual é unha linguaxe, e é unha linguaxe que debemos aprender, non? E coñecer as claves para entendela e leela axeitadamente. E debemos empezar polas escolas e desde que as nenas e os nenos son pequenos, sobre todo porque agora son grandes consumidores dos medios audiovisuais e creo que necesitan ter claves para entender que todo eso que eles ven está producido. É dicir, está producido por persoas adultas, con uns intereses económicos moi claros. E iso hai que explicalo. Hai que explicarlle aos nenos que non é inocente nada do que ven, non? E hai que darlle claves para que entendan e sepan distinguir entre o que é entretemento e o que é puro mercado. E eu sempre me pregunto, porque son unha persoa que traballa nisto, por que unha persoa adulta pode ter intereses tan nefastos sobre as persoas adolescentes? Bueno, porque son cuantos máis neutralizados estén e menos pensen, mellor, non? O sea, isto xa se fixo antes e seguiremoslo facendo. Pero hai series xuvenis que son de delito. O sea, eu que non creo que sexa unha persoa tan moderada ni nada diso, es que las eliminaría así. O sea, e mira que me costa dicir isto porque a censura, desde logo, a liberdade está por riba de calquera cousa, pero hai series que dan, o sea, que además as series sobre todo que tratan de temas educativos, que están centradas en institutos, en IES, en lugares de ensino, e dices ti, pero perdoade, pero que lles pasa a estes centros de estudos? Pero se non hai ninguna clase, nunca dan clase, están todo el día ligando, hacen tríos, se drogan, van pa aquí, van pa lá, pero por favor, pero que es esto? Aparte do estereotipo de las chicas, de los chicos, da selección que fan, de actores. A min ainda me chamaron en uns días para un casting aquí en Coruña. Mariana, ti que das clases na ESAD, tes alumnado que teña 20, pero parece que teña 14? Porque además les engañamos así. Esos chicos que parece que tienen 14 tienen 20 o 25. ¿Sí? O sea, son adultos facendo... Bueno, e entón, temos que ter moito cuidado e este proxecto era un pouco para facer entender, para ensinar a leer a linguaxe audiovisual e saber como está construída para que non se engañen, para dicir, isto que ves aquí non é real. Y estos chicos que están haciendo estos tríos, pues mira, deberían estar en un sitio, en un reformatorio, aprendiendo a hacer otras cosas. ¿Cómo vamos a estar normalizando que en un instituto os chicos, bueno, que hagan tríos o que hagan lo que quieran, pero que como suman drogas, que non sei cuánto, aparte xa, despois de estereotipos, pues si la niña es más gorda, si o neno no es el héroe, si, o sea, decir,
violencia, construindo relatos de discriminación constante en series xuvenis, que temos responsabilidade social, non? Eu digo ao meu alumnado, digolle, tedes que pensar o que facedes, e tedes que pensar a que lle decides sí, porque agora tedes información. Eu fixen proxectos televisivos absolutamente machistas, que se miro para atrás e digo, me lo van a pasar así. Eu digo ao meu alumnado, non falemos de ninguén, colledo o meu traballo, lo analizamos na aula, asumo todo o que fixen, falade de min que nos teño de abondo comigo. Porque é verdade, non naces feminista, non naces consciente, e ademais temos unha realidade. As actrices, é tan precaria a nosa vida, tan precaria, dicía Isabel hai un momento que só o 8% deste país vive do seu traballo actoral, só o 8%. Hai persoas que ganan ao ano unha porcentaxe altísima, 3.000 euros. A maioría de nós diversificamos e traballamos noutras cousas, sobre todo en hostelería ou non sei que. Entonces, cando te ofrecen un papel que non ten, que estás vendo que é un estereotipo, que estás vendo que vas facer, que vas repetir un rol que é nocivo para a sociedade, porque todo o que nos facemos na pantalla replícase exponencialmente por cada persoa que o ve e que pensa que a vida é así. E como decimos que non? Como dicimos que non ao traballo? O sea, esta é unha pregunta que lanceo así, é complexa, non? Eu penso, porque a penso co alumnado, penso co meu alumnado, formulo a diario, digo, que podemos facer para decir que non a isto e como podemos construir outro sistema no que as mulleres, por exemplo, seamos reais. Eu tamén dicía hoxe, mirade, eu sempre, nunca de protagonista na miña vida, pero agora vou a ser rica e me vou a hacer unha peli. Nunca de protagonista, pero que tiña eu que non podía, non era guapa, suficientemente guapa, non era suficientemente boa actriz, que me pasaba? Oye, pois que soy unha tía alta, fuerte, con voz grave, e a ver que tío se me mide. Entonces non queren, o protagonista quere ter alguén ao lado que entendedes? Bueno, eu digo así, é unha ironía. Bueno, entonces, sempre, imaginade que papéis me dan a min. Oye, a min vederme aquí, e de verdad que só podo ser chacha. Só podo ser criada con todo o respeto. Só podo ser monxa ou prostituta. Pero, por favor, que lles pasa aos meus compañeros que me fan o casting? A Isabel, como é rubia e guapísima, entonces que? Só pode ser 4 cousas e media? Non, bueno, tu fixeche máis de 4 e media, Non te queixes. Non, pero é certo, Blanca Portillo hai poucas que lles permiten de repente protagonistas, pero que digas é fe, non responde a un canon que eles inventaron de mulleres que non se sabe onde veñen, porque non somos reais, estamos aquí sentadas, somos reais, non? E poderíamos, oye, pois nin profe, nin profesora, digo, pero eso sei non facer, por non me collen para profe. Digo, pero, a ver, se eu fixe un día un casting e dixeron, non, te como profe, digo, que eu non dou como profe. Home, son profe. A ver. É certo, a mí unha vez Uri Fernández, madre, que? O galego da Fonsagrada, Sí, o dono de Filmax. o dono de Filmax, díxome, se queres facer e contar o teu propio relato, é dicir, contar historias propias, faite produtora. Eu parecíame que aquelo era unha cousa imposible, porque daquela só era actriz ou presentaba algún programa e demais. Pois efectivamente, se queres contar historias propias, ou ben escribes o teu propio soño ou participas no soño dos demais. E iso é así. Como faz? Facendo. Como actrices. Facendo vas aprendendo. Por eso insistimos tanto en que as mulleres que están en período de formación na facultade escriban. O sea, ten que haber máis guionistas, porque haberá mulleres guionistas que non traballen con perspectiva de xénero, que non sexan feministas, lóxicamente, estamos nos construindo. Pero a maioría teñen unha percepción da realidade e das mulleres de outra forma, non? Entón, que ten que haber moitas guionistas, moitas mulleres escribindo outros relatos, eso que ti dicías antes. Pero a clave tamén é eso, o da formación dos nenos e as nenas, ensinar a... Eu na miña profesión, por exemplo, no xornalismo, é moi importante non aprender a ler noticias, aprender a distinguir que é noticia e que non é noticia. Iso é moi importante, ensinar a iso, máis que
eu entendo que temos que seguir aprendendo, pois, non sei, cales son os réptiles, cales son os... Todo iso hai que seguir aprendendo, sin dúbida, pero tamén hai que aprender a buscar ben a información, a distinguir a información, do ruído, e tamén eso, a interpretar o audiovisual, porque na medida no que fagamos e construamos unha sociedade crítica, pois os produtos ao final, porque ao final son cartos, quero decir, si, o que vemos é importante, no? Cando sintonizamos, cando eliximos, cando compramos, cando tal. Entón, se facemos unha sociedade que sí que se preocupe por isto, e despois haber xente que entrará así como sin querer. Porque entrará sin querer, e bueno, e haberá cosas que van, hai cosas que xa van chirriando, non? E formar, porque, por exemplo, o porno, que tamén é audiovisual, non? Aí tamén está o tema da muller, e o vemos agora no tema da sexualidade, non? Porque as nenas e as nenas teñen, os rapaces, espero que sexan rapaces e rapaces, acceden dende os 12 anos a un montón de contidos. Son unha cousa que o difícil é que non se poida controlar debidamente. É dicir, todo o mundo ten un móvil, a maioría dos nenos, para poder estar en contacto con os seus pais, teñen un móvil xa desde idades tan temperás, pero non hai un software. Como pode ser que fóramos á Lúa no 69 e non tiñamos softwares para controlar que a rapazada teña contidos que vayan pensados para eles e que os consuman, e ainda que despois meu irmán maior lle collen o móvil un día, bueno, eu aí sí que creo que o sistema educativo ten que facerse unha pregunta, porque dicir, a educación sexual ten que ser unha educación seria, formada, informada, e que debería estar nas aulas, non? Deberíamos nas aulas ser capaces de transmitir coñecementos e responder ás inquedanzas que poden ir tendo as persoas desde que empezan a despertar, na adolescencia, etc. Porque pensar que neste momento este país a nosos adolescentes estánse formando sexualmente vendo pornografía, que a pornografía, ademais, en un 90% alto está vencellada ao uso do corpo da muller como un obxeto que, ademais, troceado, maltratado, violentado, o sea, que un neno de 12 anos pense que a sexualidade, esa maravilla que pode ter o ser humano, esa participación dos corpos dos demais en plenitude e en igualdade, sexa a partir da violencia contra o corpo dunha muller, pois a mí faime reflexionar e encheme de dor e de pasmo, porque esa aprendizaxe, eso deberíamos terlo nas aulas, non? O sea, debería ser imprescindible que ensinarlles a saber e a ver e a respetar. É que a min asústame, o sea, a min asústame, porque ademais cando accedes a algún desas canles ves que son atrocidades, pero atrocidades, que xa non son nin mulleres, son, a veces solo son mulleres solo son o que é a parte, a vagina e pernas, o sea, que dicir unha monstruosidade, non? E entón, bueno, esa é outra reflexión, esa ainda máis profunda, ese sí que... que se desmantelaba na Coruña unha rede de trata de mulleres entre Paraguai e España, creo, e que se prostituían en pisos da Coruña. Eu, cada vez que pasa iso, sempre me pregunto, porque claro, como isto ven pasando en dos siglos de los siglos, digo, o sea, de verdad, non o podo entender. Que claro, de verdade non o podo entender, eu non podo chegar a comprender como unha persoa de menos de 40 anos asume me dá ese paso de, creo que está vencellado, ¿no? Evidentemente non é que sexa causa efecto, ¿no? Da pornografía con isto, pero ao final pues todo está neste tal, ese sitio siguen funcionando non con homes de máis de 80 anos. Entón, non o comprendo, porque saben de sobra, todos sabemos de sobra que hai detrás, todos sabemos de sobra que hai detrás, e eso sí. E non, de verdade, o sea, de verdade. Claro, claro, produce, creo que despois do tráfico de drogas, tráfico de mulleres é a segunda industria máis grande del mundo, queda máis. Pois haberá quen che diga, e a de armas, a terceira, como dices, non sei. É complicado, complicado. Eu aí xa non me vou meter de visual a información, dame decir cousas que a mellor non por eso
Por iso que os rapaces, decía Mariana, que claro, desde os profes, os mestres, pero tamén os rapaces nas súas casas, en vez de seren os pais os que lle están ensinando algo, eu creo que hoxe en día, por exemplo, en tema de, por desviar un pouco o tema cara a reciclase, a consciencia do medio ambiente e tal, os rapaces están educando os pais, non? Están dicindo, papá, pues eso non está ben, sabes que hai que facer? Como cruzas por aí e tal. Por exemplo, é dicir, os nenos están sendo profes dos seus propios pais, non? Polo que lles ensinan os profes e as profes con vocación nas escolas e nos institutos, non? Ou nas universidades, non? E iso é moi interesante, é dicir, claro, hoxe en día a docencia vai moi cansada porque está sendo moi difícil, pero cando hai un mestre que te entusiasma, eu podo dicir, eu teño un mestre que é Alfonso. Alfonso dábame clase de inglés e creo que lle debo a él ter estudiado. É dicir, ser capaz de ir rompendo barreiras e máis barreiras para continuar os estudos, porque, bueno... Eu tamén tive sorte, sí, eu tamén tive moita sorte con o meu profesorado. Sí, porque despertaron en min eu xa tiña unha curiosidade innata de saber que había detrás dos montes. Aí detrás do monte que haberá? O sea, e entón tuve a sorte de que cando fixen o BUP, había un profesorado moi novo que viñan de Salamanca, de Castela, non sei de onde viñan, e despertaronme a necesidade de saber, de ler, de aprender. Foi unha maravilla. O sea, eu recordo o meu profesor tamén con un amor. De feito, fíxate, daquela, claro, eu tiña 14 e eles terían 25 ou 28. Me parecían a mí maiores, pero... Claro. E agora somos amigos tamén. Pásame con a ti co teu profesor. É maravilloso. Seguimos sendo amigos. E eu sí que a influencia do profesorado nos nosos nenos e nosas nenas é importantísima. Influen moitísimo. Importantísima. Por raro que pareza, non? Pasa moitas veces. Eu acórdome, cando producín para a Galega Pasaporte Galego, que era un programa, fixera unha edición especial un dos nosos que eran protagonistas nosos, non? Por exemplo, Luis Tosar. Entón, Tosar no coche, o coche é un sitio maravilloso, é como un confesionario, non? Entón, sí, porque non sei se é a inercia da roda, o feito de ir mirando o infinito, non o infinito, porque é moi finito, porque se ve ali, pero quero dicir que vas aí, estás viaxando ao mesmo tempo cara dentro, non? E recoñecíame Tosar nese programa que houve unha profe, que despois a sacamos no programa, e ela falou tamén ali, que o salvou. Porque hai un momento dado na adolescencia, cada persoa é diferente, non? Pero hai un momento no que estás a puntísimo de perderte. E ao mellor reencontraste ao longo da vida. Unha mágoa, cando és, non sei, cando tes 12, 13 anos empezas a ser, eu, por exemplo, ser muller, ou cando estás nesa idade de que xa che gustaría traballar para ter algo para financiar un pouco a túa fantasía da túa vida, non? E cando alguén te encarrila ben e te entusiasma, non ten prezo. Eses profes que saben mirar, non? Que saben ver os alumnos. Ten o ceo gañado. Cando un torce un pouco, iso é... Eu sí que creo que hai que pedir que entre todos, seguramente as persoas que estamos aquí estamos concienciadas, pero hai que traballar porque o noso ensino público teña recursos, porque é a base da sociedade que temos, non? É dicir, faltan recursos. E eu sí que creo que faltan recursos en xeral, e xa tes especialidades específicas, pois máis aínda, non? Porque a veces son máis caras, etc. É certo que temos moitas cousas, moitas máis que cando era nena, Dios mío, só faltaba, non? Que non tivéramos agora baños nas escolas, pero... Bueno, os baños, eu te contarei como está. Pero refíreme a que deberíamos ter máis recursos. Os baños. E despois, que claro, ás veces eu creo que agora, como a situación laboral é precaria, e pois moitas veces acceden persoas que non a vocación é que en algúns oficios necesitan vocación, non? Todos necesitan, sobre todo para ser felices as persoas que os fan, pero ademais diso, hai algúns que, se non tes vocación, como vas ser médico?
como vas a ser profesora? Como vas a... O sea, é imposible, porque claro, hai eso que tes aí, e claro, eu creo que a mellor hoxe moita xente accede pois, para ter un posto de traballo e demais. Polas notas de corte tamén, sí, é verdade, é verdade. Sí. É certo, é certo. Exacto. É certo. E ese é o problema difícil de resolver. Pero hai que falar moito. Eu sempre digo que en política, e perdón se aquí hai algún político, algunha persoa política, Ele é un director disfrazado de político. Un director de centro que... non vou decir nada que me... No, eu sempre digo que falta pedagogía. Na política falta que expliquedes ás persoas as cousas que facedes, porque non las explicades cando xa están de volta, xa están feitas. Non, hai que explicar os procesos, porque é a única maneira de implicar a cidadanía. Claro. Dicir, vouche explicar o que eu estou facendo. Mira, deixame en paz, que non que che vou explicar. O sea, que che vou explicar porque quero explicar. Digo isto tamén nos medios e demais, non? Porque moitas veces danse por feito cousas que non sabemos por que chegamos aí. O sea, non entendemos porque hai, por exemplo, recortes de non sei canto. Pois a mellor si mo din, pois son capaz de entender por qué, non? E se non penso que, bueno, estou me metendo no lío. Non xa rir. Difícil que non, verdad? Sí, a mí non salgo de ningún sitio sen meterme nun xardín. Non sei. Déxame dizer, Fala. así que ches, o sea, ser activista custa. O sea, Claro, e outros días coitaba eu a non sei quen falar. Sí. Creo que era Quique Peinado nunha entrevista nunha radio que non era a miña, bueno, non sei porque fago moito zapping radiofónico. Pero estaba, si Quique Peinado, que ven agora no EMU, está a hacer así publicidade, o no EMU que empeza mañá, e decía que sí, que mollarse, que custa, o sea, Pasa factura. pasa factura. Eu levo 8 anos sin traballar ou 10 no audiovisual, porque falo moito, porque son feminista, porque reivindico cousas. É porque dixas cousas que che parecen que non están ben. Sí, podeme equivocar, pero quero dicir que fume do audiovisual, fume e votaronme, que decir, de alguna forma expulsante, que decir, o meu discurso vai decir un papel aí con esos estereotipos sexistas e unhas cousas terribles e como vou calar? O sea, permíteme a min, a miña conciencia calar, e sí que podo facer fariña, podo facer esa señora que dice, el mundo está hecho para los hombres, las mujeres estamos aquí para lucir las joyas que ellos nos regalan. Oye, pero ese papel pertence a unha época, a unha señora que pensaba así, e iso eu podo facelo porque estou reproducindo un estereotipo determinado dunha época e tal. Bien, ¿no? O sea, entendemos o contexto no que se dá e comprendemos ese personaxe e ademais sirvenos para comparalo co que pensamos hoxe as mulleres. Abro un melón. Tamén é moi importante. Sí, claro. Pero despois hai moitas cousas que non podes facer porque está máis que estudiado. O sea, que decir, a ver, por que a Isabel e a min nos van por nunha secuencia? Primero, non tenemos ni nombre. A mí mandan guíos que dicen la señora de. Digo, como la señora de? Terei un nome, chamareime Pepita, Juana, algo, nada. Despois, a conversa que temos ela e eu é sobre ellos. Isto é un test, se llama el test de Bechdel. Es decir, como una película es feminista o no lo es. Fácil, es el más simple de todos. Es decir, dúas mulleres falando entre elas de ellos. De ellos puede ser de su hijo, de su marido, de su... non de elas. Porque nós falamos de nosas cousas. Antes estivemos aquí as tres e falamos das nosas cousas, que tamén temos cousas das que falar, non? É dicir, despois temos nome, chamámonos, temos un nome propio, non? O sea, é dicir, hai determinados elementos que ti cando analizas unha peli dices, pero aínda é posible que siga pasando isto. Claro, chamante, tú vas e dices, mira, neste guión aquí hai unhas cousas que isto non sei, isto xa... E depois vaya usted a clase, a dar clase. O sea, pero bueno, eu creo que melloraron moitas cousas. Se me permitides, vou poñer un exemplo que está no imaginario colectivo mellor máis, non? Non me teño que remontar moitos anos. Era María Vivas, María Ares, que era eu, era unha viúva que despois se enamora dun xuiz de paz que ven ao pobo, que era Luís Tosar. Xuntos protagonizamos unha das historias de Marías Vivas, que, como sabedes, había moitas, non era a nosa. Que pasa? Houve un momento en que Luís Tosar se marcha a rodar con Iciar Bollaín Flores de Outro Mundo, empeza a non estar tanto na serie, entón
a min puxeron a falar por teléfono con el todo o tempo, non? Entón, eu pasei 13 capítulos falando por teléfono con el, cousa que era moi agradable, porque só dependía de min. Entón, claro, eu puñame aí a fantasear, foi super creativo, porque dixen, os teño que facer un distinto, porque claro, entón pedía que me deran conflicto para poder ir xerando. No, que... Pero, claro, chegou un punto que, claro, tanto falar por teléfono xa non chegaba. Entón, de repente, Emilio MacGregor, daquela director, que en paz descanse, dicía, tenemos que poner outro churri. Dixo, outro churri. A ver, María Ares e o Suiz era a historia da Cincenta, de Cenicienta, como queres chamalo, que se enamorou do Príncipe Azul, punto. Aí acaba a historia. Non lle busques máis porque entón estásme desdibuxando o personaxe por completo. Buscádeme, por favor, unha trama coa miña filla, que se de repente é adolescente e tal, ou algo entre mulleres do pobo, que pasará algo, ou que veña outro cacique que me quera quitar a miña casa, como pasou ao principio. Pero buscadme unha temática, ou só vai de churris e de historias de amor. O sea, marcha o Suís, vale, déixame que o Suís, pois, desapareceu, vale, morreu, non existe para a serie, xa non o podemos tirar máis. Estaba ali ca caravana de mulleres, tú tamén. Xavier Estévez, pois, Xavier Estévez, que era un actor que estaba agardando para poder entrar, para facer outro varón que me podría rondar por ali, pois eu dixen, non estou disposta, porque estamos prostituindo, perdoando, unha idea, un soño que está no imaginario colectivo desa rapaza que progresa na vida e ao final consegue namorar coa persoa que ela merece ou que triunfa o amor, en definitiva. Pero non fagamos desto unha historia interminable de cruce de parellas, nin moito menos, que tamén se quería meter en Mareas Vivas, non? Entón, era volverse os pasaros as copetas. Entón, eu dixen, bueno, sendo así, pero que es máis mojigata que a propia María Ares. Dixeronche. Sí. É que tú, Isabel, eu sempre o vin. Claro, que ela era así. Iso da pinta, non? Exactamente. O sea, a ver, digo eu, pero por que? Bueno, se quixen marchei 13 capítulos da serie. É dicir, marchei de Mareas Vivas. Coa desgraza de que, claro, Patri, a nena que facía de miña filla, tamén tivo que marchar, porque, claro, se marcha a súa nai, como non lle sabían tal... Pobriña, claro. Non lle podían facer papéis, porque ela dependía un pouco do meu personaxe, a nena depende do personaxe de súa nai. Total, marchei de Mareas Vivas, co subsecuente enfado de Xavier Estévez, que estaba esperando a entrar a facer os 13 capítulos novos comigo. Eu marchei, houve que reescribir todo, se quixen, volvín. Pero pasou por el churri. Entón, nada máis estrear o capítulo, eu dixenlle a Emilio MacGregor, vas ver que en canto apareza a rondarme, dame uns capítulos para respirar, para facerlle a xente entender que deixo a outra vez na vida, que a vida ten dereito a continuar e que en algún momento María pois se deixará acompañar de alguén. Pero non toquemos as cousas que son intocables, non? Dixo, vale, pois te doi uns capítulos. Entón, deu uns capítulos, ata que ao final chegou o momento de nos dedicar. Estou convertendo isto en un asunto de Estado, pero que o foi para min. Entón, o primeiro día que eu tiña que bicar a esta persoa que me andaba rondando, que non teño nada en contra dela, eu dixen a Emilio, vas ver a figuración como vai reaccionar, porque eso vai ser a reacción do público de Galicia. É un público que ten dereito a soñar, identificarse cos personaxes que queira. Eu tiña un certo público que estaba entusiasmado co meu personaxe, pero tal e como fora levado con coherencia. Vale? Dixenlle, fíxate na figuración. Vale, houve un bico entre os dous, entón esa historia empezaba para o público. A figuración douseme a volta, xente que me falaba sempre, de repente deronse a volta e non me falaba ninguén. Xe, Emilio, acabas de ler?
O que pasou? Esas son as fantasías que ides metendo. É dicir, hai cousas, se hai un personaxe que ten unha idiosincrasia, se o desdibusas, tes que justificar por que o desdibusas. Porque senón, bueno, pois foi terrible. Pero, por exemplo, é ben importante o que estás dicindo, porque o que estás amosando é como a diferencia na construción dun personaxe dunha muller e dun home, por exemplo. Como a resolución dun conflito dunha muller que queda soa, a muller está pensando en como justificar a miña soidade, a miña vida, como a miña vida pode continuar, e inmediatamente eles lle buscan a alguén, porque para eles, sin un home, non existe esa muller, non? E ademais é o que transmitimos á sociedade, que esas mulleres soas non poden ser, pero resulta que somos, a inmensa maioría, o sea, neste país, mulleres soas, as matrias todas de la vida, e entón, é interesante, porque, o sea, tú preocupaste de construir un personaxe, justificalo, entender por que unha muller soa prefire estar soa, ten outros conflitos, outras realidades, está ocupada de criar a filla adolescente, non sei qual, e o que menos lle preocupa é botar a mellor un mozo nese momento, non? Ou ter outra compañía. Non obstante, eles seguidamente te sitúan con alguén, con outro home, para poder ser. Porque non conciben que ti podes ser sin ese home. O sea, é impresionante iso. E se vos analizades as series que hai hoxe e demais, tamén é verdade que hai moito produto feminista, con perspectiva de xénero e iso, pero siga habendo tamén. Ai, mama. O sea, sigue habendo, pero bueno. El mesmo. Bueno, sí que é certo que tamén hai cousas, bueno, Terá que haber para todas, pero para todos. si pechan o foco e faz ese test que dicías, tal, sí que, porque hai veces tamén que son apariencias de, pode ser ela moi potente, pero sempre hai detrás outro tal. Eu me lembro de cando eu fixen un Erasmus en Inglaterra, claro, a prensa tabloide, pues, marcame el cielo, ¿no? E cando lías a prensa tabloide, que sigue sendo igual, as mulleres que morren, as mulleres que rouban, as mulleres que tal son, non é unha muller, nai no, mother of four, o sea, madre de 4, viuda non sei que, o sea, son en relación con, non son soa, o sea, non teñen unha personalidade soa, teñen unha personalidade en relación con algo. Identidade propia non teñen. Sí, sí. Pero como pode ser isto? E ainda así, nese tipo de prensa. Pero bueno, hai moito que facer, hai preguntas, hai aínda que non esteades de acordo, que eso mola un montón. Ben, é un tema moi extenso. Además, todo acostumbrado. Non de acordo. Sí, adiante. A ver, eu creo que as obras literarias, cinematográficas, producense nun contexto histórico, social, e teñen un lugar aí, e temos que saber explicalas nese contexto, sí? Despois podense facer versións, non? De feito, hai películas que teñen moitas versións e se van como recontextualizando. O meu proxecto é un proxecto que a mí me parece interesante porque chamase orballo, porque eu digo que o orballo vai mollando lentamente a terra, vai na abrandando e permite que a semente calle, e por eso se chama orballo, non? Porque molla suavemente, non é un torrente que ven e arrasa, senón que vai mollando, permite sementar, etc. O meu proxecto parece interesante porque axuda a ver, de alguna forma explica como entender unha linguaxe, estudiar un idioma novo, non? Hai que entender as claves, se queres falar inglés, tens que estudar inglés. A pregunta que ti me faz está máis relacionada coas versións, creo que é co que sucede agora, que se versionan, sobre todo contos infantís, construindo un novo imaginario, etc. Pois, se se fan versións, sempre se fixeron versións, non? Pero eu creo que non é bo destruir nada. O sea, creo que é bo ter ese referente tamén para saber o que non deberíamos facer. Entendedesme, non? É dicir, eu non teño por que ocultarlle a un alumno ou unha alumna, bueno, se son xa maiores de universidade, nada, pero pensemos unha nena que está en primaria, non hai por que ocultarlle que ese conto existiu.
hai que explicarlle que houve un momento na época da historia na que o machismo era de tal calibre que escribiron un conto que se chamaba La Bella Durmiente, que era unha señora que estaba, unha chica que estaba desmayada, y que abusaba de ella un señor que venía y la besaba mientras estaba desmayada. Hai que contarlo así. Es unha atrocidade. Está desmayada. E vengo un para salvala e dalle un bico. Por favor, Cuidadito. Non teño por que escribir que la se levante e lo apuñala. Entiendes? No, tengo que explicar que ningunha chica debe permitir nunca que un home a bique cando ela está desmayada. E os chicos teñolle que explicar, queridos alumnos meus, que vos, nas vosas posibilidades de ser moitísimo millores, nunca abusedes dunha chica que está desmayada. Axudádea. Sí, respondín o que me estás dicindo. Ahora, eses contos merecen ser contados. Eu conto tal como veñen, E digo, mira o que vi aquí, Sabes, a mí, por exemplo, vamos falar da Cincenta, para que non meterme yo en berenjenales de chicos. Por Dios bendito. Pero por que teñen que odiarse esas señoras, esa madrastra mala, que esa madrastra é unha muller, con dúas fillas locas, e despois maltratando a outra. Pero que? Por que se construye un imaginario onde as mulleres se odian entre elas, se maltratan entre elas, unhas humillan as outras? É real eso? Pois pode haber casas nas que pase, pero tamén poderíamos construir relatos que non foran de maltrato para que as nenas entenderan que desde nenas as mulleres poden levarse moi ben e non teñen por que estar competindo todo o día. Ahora, yo no voy a reescribir el cuento. La madrastra es un ser angelical que cuando ve a la niña... No. O sea, explíqueme máis ou menos, non. Eu son partidaria de que as obras se manteñan, desde logo, non queimar, nin romper, nin tirar, nin agochar, que se lean como foron escritas e que se expliquen no contexto que foron escritas. E por que alguén puido escribir certas cousas, e por que pensou que o que escribía estaba... E que ahora nós podemos escribir outras cousas, podemos escribir outro relato. Empecé dicindo ao principio, temos a necesidade de escribir outro relato. Un relato onde as mulleres estamos no lugar que nos corresponde, con unha visión da vida, con perspectiva de xénero, que traballamos sobre todo pola igualdade. Nós non traballamos para sacarlle nada a ninguén, non? Eu procuro traballar para facer de isto un espazo mellor para todos e todas, non? A miñas aulas quero tantos chicos, o sea, que decir, traballo igual cos chicos que coas chicas, exactamente igual. E ademais tamén me corresponsabilizo con eles, porque creo que o teñen complicado. O sea, eles queren ver unha forma nova de vivir, pero tamén teñen ter claves para vivila, sí? E hai que estar aí, Tamén a eles exíxelles, se exixe, eu teño dos fillos varones, non? Dos fillos nenos, ese é un tema que a mí me preocupa, pero sí que me leva a plantexarme moitas cousas, non? Porque eu non quero, o sea, eu quero que les non quero que les pensen que teñen algo malo, pero tamén vexo nos homes, que son moitos, que queren facer as cousas ben, que a sociedade tamén lles pide que sigan sendo eses machos. Sí. Sabes? Entón, sí que eles tamén teñen ese papel de, por un lado, sé o que hai que facer, porque xa alguén como Mariana explicou, pero a vez o canon de tío guai segue sendo o mesmo. Claro, e hai idades... Si hai idades terribles, logo eso, e logo están as series juvenis, que dices tú, pero como... Como é posible, non? Por iso que estemos contando ese relato horrible desde as series, non? Era turno de preguntas, Sí. Algunha máis por aí? Que tal? Como te chamas? Leire. E que tal? Tú estás de acordo co que estamos dicindo por aquí ou regulín? Sí. Igual non tengo nin idea, porque os maiores adultos falamos moito de vos, e ás veces igual non falamos tan ben como, non? Que ás veces tamén hai que preguntar como fixo Mariana, non? Sí. Preguntar máis. No. É que a situación é complicada. Claro, eres minoría aquí, o sea, entendo. Hai que isto no cole seguro que participas distinto, aí rodeada, ben rodeada, non?
Claro. Amigos, café, que estaban, bueno, falando a típica frase de fillo de solteira. A miña rapaza estaba escoitando e cando chegamos a casa dime, mama, por que filla de solteira? Xo pai tamén está solteiro. E digo, pois mira, son esas pequeniñas cousas que van dando. Digo, pois mira, non te enteras que ás veces ti mismo sin querer estás contribuindo a facer a diferencia. Eu digo que a veces fan preguntas que che fan ver a realidade así, pum, de... Estás actualizándote. Sí, sí. Bueno. Desde les se analizan e Sí. maravilla. Eu comentei antes, verdade? Bueno, eu son profesora e entón só podo falar do ámbito onde eu son. Non coñezo estudos, non teño a referencia, pero bueno, eu dou dirección escénica en comunicación audiovisual en Pontevedra e teño aulas de entre 35 e 55 persoas, non? A maioría, eso sí, o 80% son mulleres. E estaba contando antes que hai 17 anos que dou clases aí e que eu, ao principio do curso, mudou un cuarto e digo, bueno, en que ides traballar o ano que ven? Que xa sodes profesionais, tedes que buscar traballo, a ver en que ides traballar. Entón, esa resposta, produción, montaxe, quero facer radio, non sei que, bueno, que cada un te... E a maioría de chicos, pois a ver, unha aula, 40 chicas, 10 chicos. Desos 10, 6 queren ser directores. Elas, non. E eu sigo pregúntolle, pero así, xa sin crepo, de verdad que non queres dirixir nada? Non te interesa contar nada? Que queres estar vendo sempre contos de outros? Pero tú podes dirixir, porque ademais elas son excelentes en canto a currículo e a estudos, o sea, teñen máis que eles, o sea, teñen un rendemento académico máis alto. E entón, digo, ao principio, hai 17 anos, podía entendelo, pero que agora empezan a ter referentes, sí, pero vou dicir unha cousa que é unha cousa que penso eu, perdoa, en todos os ámbitos, sí, por exemplo, en Galicia, a nivel de produción, é un lugar especial porque todas son mulleres, as produtoras executivas, as produtoras, pero tamén é verdade que a produción é unha tarefa de multitarefa, naquela que unha persoa é capaz de facer moitas cousas ao tempo, que é propio de nuestra... Claro. Pero, non, é certo, e a nivel xeral é a estadística que está máis igualada, que é dicir, en produción executiva e dirección de arte, todo eso que está relacionado cos decorados e tal, hai unha estadística a nivel nacional, é onde hai máis igualdade, non? Seguramente porque son oficios que non están ni masculinizados ni feminizados, non? E, bueno, sigo contestando. Entonces, a nivel de produción Galicia pasa iso, pero non se moveron as estadísticas, sabes? Non se moven. Non vemos que haxa a estadística desde 2015 agora un 2% só hai de diferenza en canto a mulleres directoras. Ahora mesmo están de directoras de longametraxes é un 21%. O sea, non se move. E mira que hai medidas de acción positiva do ICA, do Instituto de Cinematografía, pero non se move. E eu, mirade o que me deu por pensar. Eu, por qué? Porque as chicas cando rematan non se poñen a dirixir. Que nos pasa? Que lle pasa a estas alumnas miñas? Que pensei? Porque funlle preguntando. Pois mira, elas cando rematan son conscientes de que son unha carga familiar, a maioría. E enseguida queren liberar a súa familia desa carga. E buscan pequenos traballos, a ver se poden facer non sei que, bueno, mellor unha curta, un documental que o fan elas ca cámara e vale 0 pesetiñas, non? O sea, perdón, euros, Dios mío, parece que eu dan. Bueno, entón, teñen unha preocupación polos coidados, porque así estamos construídas, e un sentimento de culpa, porque así estamos construídas, que non teñen eles. Eles poden seguir vivindo na casa cos pais 25 anos e facendo curtas, longas e do que sean que les parece normal. E a los padres les parece normal que estén. O non sei se les parece normal, pero... A ver, isto que digo non está estudiado, é unha opinión moi persoal, pero é unha opinión que reflexiono constantemente e creo que hai algo disso. Porque lles pregunto, e digo, pero... E entón,
elas teñen enseguida a necesidade de dicir que, joder, que eu non podo, ora xa acabei, teño que buscarme. Claro, ese buscarme algo imposibilita unha vida profesional como esta, que require esforzo, dedicación, recursos económicos, etcétera, etcétera. ¿Sí? E unha dedicación... E a maioría pues, prepara enseguida, a ver se prepara unha oposición, a ver se podo quedarme de axudante doutora e sigo na universidade no ámbito académico, o sea, sabedes? O sea, porque outro é... Estes días leía un libro maravilloso que é, ai Dios, de Remedios Zafra, non me acordo do título, bueno, estaba relacionado co entusiasmo da creación. É dicir, que as persoas que temos actividades creativas, el pago, págasenos coa maravilla de ter unha profesión creativa. O sea, vivimos nunha absoluta precariedade porque o entusiasmo cubre, o entusiasmo e a construción social de que ser artista, de ser creadora é algo maravilloso, ya nos paga. Entendés? Ya comemos del entusiasmo, pagamos as facturas, pero o libro é unha maravilla, ledo, porque eu estou facendo aquí unha simplificación moi así, pero axudoume a entender certas cousas, non? O sea, axudoume a entender como se precariza o medio cultural e as persoas que viven no medio cultural enfocadas en que bien que tienes un oficio creativo, non? E que eso é algo que as persoas fainos moi felices. A mí faime felices para pagar as facturas todos os meses e comer. E despois tamén crear tamén. Crear. Pero poder crear é posible, digo que poder crear é posible se tes a tranquilidade de que tes tempo para crear, porque é la pescadilla que se mueve na cola. Eu cando me enfrontei a facer un programa para a televisión cos estándares de calidade que require un programa de televisión, claro, tiña que guionizar, que o guión tiña máis ou menos feito, pero non para todos os programas que estaba grabando de diferentes persoeiros, había viaxes de por medio, había que producir, e eu tiña un cámara e unha montadora que estaba agardando a todo o material que preparasen. Ben, pero é que eu estaba diante, detrás, presentaba, producía, ia collendo os tiques, entón un día un cámara dime, o único cámara que tiña, bueno, que non tiña máis, en Miami, dicíame, onde pongo a roupa sucia? E dije yo, pois mira, eu son a presentadora, a maleta ten dúas metades, esta metade é para a roupa sucia, esta é para a roupa limpa. Non viste Piblas? Madre mía. Dentro, fuera. Claro, que quero dicir con isto? O proceso creativo, que aos 5 minutos eu tiña unha entrevista, vaya, dolle da auga miña, eu tiña que facer unha entrevista xusto despois, estar super emocionada, porque estábamos en Miami e falar de raíces, de sentimento de pertenza en Miami, cos galegos que ali barreran debaixo da alfombra a súa galeguidade, porque non volvían entón. Pero claro, bombear hasta aí, despois dos insabores da produción, eu decía, o proceso creativo se está interrompido todo o tempo, é imposible que xeneres algo que emocione, porque as cousas teñen as cousas que escribes, que despois interpretas e que despois serves, teñen unha cadencia interna como unha melodía, como se compón unha peza musical, e iso ten unha partitura, e se tiene un esquema, porque estás interrompindo en todo momento, están interrompindo, porque depende de ti prácticamente todo o proceso de xeración dun proxecto, o sea, nunca máis volvo a facer eso simultaneamente todo, nunca máis. É moi bonito, sí, quedou aí para os anais da historia, Pasaporte Galego, un programa moi bonito, moi currado, que se ve un montón de curro detrás, sí, pero... Aprendixe un montón, sí, pero... Aprendi un montón, pero dinche, ai, que ben o pasaches, que viaxaches polo mundo. Un traballo dun ano enteiro, pero que viaxei 15 días, parece 14 días, en total, con Miami, con Los Ángeles, con Río de Janeiro, con Caracas, con Ibiza, Madrid, porque non se podía ir sempre fora, porque todo costa moitos cartos. A precariedade é terrible, ás veces. Pero ti dis, vou facer un programa de televisión, que guai, vou facer con 15 veces menos de presuposto que os demais. Sí, pero que queres facelo, pero a medida que o vas facendo, pois por certo, hai aquí un cámara que a súa muller, a súa parella, era a
a editora, a montadora de parte deste programa, porque ao final a vida é todo, estamos todos de alguma maneira conectados, vale? Claro, sí. Por iso miña nai sempre, miña avó sempre dicía fai ben e non mires a quen que todo ven de volta. Efectivamente, ven de volta e para ben neste caso, non? Pero quero dicir que queres, pero encheste de ganas porque queremos participar dese veleno maravilloso, máxico que é o proceso creativo que queremos poder vivilo. Pero é que despois é que temos que ter moito cuidado co que soñamos. Isto é moi alto. Claro, porque unha vez que soñaches e cumpriuse, xa te convertes para sempre en rehén, non? En escravo dese soño, non? Bueno, isto foi, bueno, para min canto menos foi moi interesante. Espero que vos teña resultado igual interesante que a min. Moitísimas gracias, Isabel, moitísimas gracias, Mariana. Gracias a ti. E nada, por min falaría todas as semanas un ratiño. Gracias a todos por vir. Si queréis facer unha foto, falar con elas que están aquí, son moi achuchables, me contan cousas super interesantes. Podes vir hasta aquí e nada, despois xa dentro de 5 minutos Aplaudir. estamos poderes. Sí.